Efectivamente, a visión tradicional do mundo do dereito en xeral e, bueno, do aparello xudicial en particular, pois, apunta na dirección que sinaba Castelao. É un mundo alleo, é un mundo alleo. A linguaxe que se fala non é comprensible, os ritos non teñen moita explicación para a xente do común, o desenvolvemento das actuacións parece arbitrario, non? É como algo kafkiano, non? Algo kafkiano, é dicir, non comprendes moi ben que vai a pasar, cando vai a sair, canto vai durar isto, cando vai a sair, cando vou ter unha solución definitiva. Esa é a visión tradicional, e como tal visión tradicional, pois, primeiro ten a súa forza simbólica e segundo ten a súa realidade aínda, non? Home, eu creo que o mundo cambiou moito, non? Quero dicir, o cambio que se produce na nosa sociedade e na nosa estrutura política durante estes 30 anos, ao largo destes 30 anos, na xusticia foi grande. Quero dicir que se produciu unha adaptación ao mundo moderno por parte da xustiza, non? Entón, eu creo que é máis cómodo para a xente hoxe acudir ao abogado, acudir ao xuiz, ao fiscal, aos aparellos judiciais e entenderse. Eu creo que produciuse un achegamento grande, sobre todo nas xeracións novas. Eu creo que hai un esforzo de comprensión mutua. Pero repito, dentro dese marco contextual, as excepcións son moi numerosas aínda, son moi numerosas, é dicir, vos saberedes, todo o mundo sabe que, por exemplo, en moitas profesións xurídicas, parece que con natural distanciarse do cidadán, o sea, parece que hai que ter algo de soberbia, algo de trascender, de mira a sociedade normal como aire de superioridade. Eso pervive nas profesións, pervive moito deso ainda. Sí. Na xeración miña, na xeración xurídica galega, hai, digamos, dúas temporalidades, as novas xeracións e os que somos xa máis vellos, non? Os que somos xa máis vellos temos unha historia un pouco máis longa detrás, no sentido de que cando coincide a nosa entrada no mundo profesional xurídico, normalmente coincide coa construción do Estado democrático, non? Coincide coa Constitución Española, coincide co Estatuto de Autonomía, coincide coa establecemento e fundación da Xunta de Galicia, da Administración Autonómica, todo iso, non? Entón, nese contexto, home, todos detrás, creo, os que eu coñezo da miña xeración, os que estamos na Irmandade, todos temos detrás unha longa traxectoria de preocupación pola lingua galega, non? Na década dos 80, moitos desta xente que estou falando, pois xuntámonos nunha cousa que se chamaba Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística, que non era fundamentalmente xente da xustiza, sino que eran máis ben xente da administración. Daquela, pois, a preocupación esencial era que se declarara o galego lingua oficial, lingua propia e lingua oficial de Galicia. Teóricamente o galego era lingua da administración autonómica e era unha experiencia inédita na historia de Galicia, é dicir, nunca se producira eso. Entón, pois unha manchea de funcionarios, non moitos, pero bueno, éramos, igual, pois cando comenzamos, igual éramos 25 ou 30 funcionarios, pois empezamos a matinar nese cheo, e dicir, bueno, a ver como se pasa a realidade a declaración de oficialidade do galego, a ver como o Parlamento galego empeza a funcionar en galego, empeza a producir documentos en galego, como a administración autonómica e o goberno da Xunta teñen que empezar a producir leis, regulamentos, ordes, etc. en galego, hai que empezar a facer documentos en galego, contratos, etc. Entón, originariamente, fora do plantexamento teórico, da reflexión mínimamente teórica que había sobre o momento en que estábamos vivindo, pois había o problema práctico, e era que nós éramos funcionarios autonómicos ou locais ou abogados, e, bueno, éramos conscientes de maneira máis ou menos
explícita que tiñamos que empezar a traballar en galego nas nosas profesións, o sea, tiñamos que convertir o galego en lingua administrativa e en lingua xurídica. Entón, digamos que aí é onde xurde a idea, non? Bueno, pois ao longo das décadas seguintes fomos perfilando un pouco o noso traballo e a nosa preocupación e, bueno, nos fomos centrando tamén no que o mundo da xustiza en particular, é dicir, aparte de empezar, por exemplo, no ámbito da administración autonómica, dos concellos, que xogan un papel moi importante en todo este proceso, os concellos galegos, pois, despois fomos achegándonos ao que é o mundo da xustiza en sentido estricto, é dicir, pois, os tribunais, os xulgados, a profesión de abogado, etc. Non? Bueno, iso foi madurando ao longo do tempo. Douse unha circunstancia afortunada, creo eu, e é que algúns de nós, eu non en concreto, pero algún dos meus compañeiros, magistrados e fiscais, pois, teñen alumnos, por decirlo de alguma maneira, é dicir, foron mestres de algo, prepararon opositores, houbo xente das novas xeracións que vían un modelo neles, ben porque os prepararon para as oposicións, ben porque de alguma maneira seguían a súa trayectoria, etc. Non? Entón, en 2000, eu creo que foi en 2008 concretamente, pois, bueno, vimos madura o momento de crear a Irmandade Xurídica Galega, que colle as profesións todas relacionadas ca administración da xustiza, bueno, abogados, fiscais, magistrados, secretarios agora chamas letrados da administración da xustiza, funcionarios en xeral, non? E, bueno, que de alguna maneira, pois, prestamos de atención, digamos, específica ao mundo da xustiza. Primeiro, non son equiparables as diversas esferas das que falamos, creo eu. Quero dicir, por exemplo, podemos falar dos concellos. Claro, dos concellos tamén se pode diferenciar de que concellos. Pero, bueno, quero dicir que, en xeral, eu creo que nesas esferas a situación da introducción do galego é diferente, non? Eu penso que no mundo local dos concellos, xa desde a época, desde a década dos 80 de que falamos antes, a introducción do galego foi máis natural, máis normal e máis avanzada, con excepcións, naturalmente, que igual as queixas se refiren ás excepcións, pero unha boa parte dos concellos galegos incorporaron o galego desde a década dos 80 e aí producíronse avances sensibles. Quero dicir que unha gran parte do funcionariado local galego nas cidades igual non podo dicir tanto, ou en algunha cidade, pero eu creo que na maioría das vilas e dos concellos do rural, pois o funcionariado e a clase política local, eu creo que asumiu o galego como lingua normal e natural, coas excepcións naturais no sentido de que, bueno, que haberá xente que prefire falar en castelán ou por razóns de formación ou que sea, pero non penso que haxa aí conflitos, non ten por que haber conflitos graves aí, non? Nin cuestións, nin anormalidades relevantes. En outros ámbitos é diferente, na administración autonómica eu penso que a situación é moi dispar, supoño que dependendo dos servicios de que se trate, do ámbito xeográfico, etc. Penso que é peor que nos concellos, así falando en xeral, non? No ámbito da administración de xustiza é peor que nestes dous outros ámbitos, é dicir, a xustiza é un ámbito difícil para a introducción do galego, tanto por razóns histórico-tradicionais como por razóns de formación da clase xurídica, como por razón de competencias. Non digo que as competencias sean moi relevantes, estatais ou autonómicas, senón que as competencias moitas veces serven como desculpa para dificultar avances no uso do galego, non? Entón, eu creo que a situación é moi diferente en cada caso. Dentro dos servicios públicos, pois é moi diferente no ámbito educativo que no ámbito sanitario, por poñer un exemplo, non? Vamos a ver, en xeral, a opinión nosa na Irmandade Xurídica Galega, en xeral, a nosa opinión é que queda moito por avanzar. No mundo da xustiza, probablemente onde máis queda. No mundo da xustiza, probablemente onde máis queda. Ahora,
Si cambiou algo dentro do mundo da xustiza? Home, eu penso que sí que cambiou. Vamos a ver, claro, cada un fala pola súa experiencia, xa para non facerse, vou referirme a iso xa para que non decir generalidades, non? Eu levo traballando de abogado, pois desde 40 anos, vale? Levo traballando máis de 40 anos. Entón, con independencia das miñas ideas e do que me podan decir, eu vin cos meus ollos que algo mudou. Cando eu empecé a traballar de abogado e empecé a falar en galego nos xulgados, tuve problemas. Non quero dicir que tuvera problemas a cotío, pero tuve bastantes problemas. A recepción desa actuación miña vía que era de sorpresa, de desagrado, sabes? En fin, era conflictiva. Eu penso que ese non é o natural de agora. É dicir, eu vin como eso foi evolucionando. Aí ven o que falan galego. Agora non é eso. Agora non é eso, afortunadamente. Quero dicir que agora hai, incluso nas xeracións novas de abogados e de xuíces, non é inusual que usen o galego, non é inusual. Non digo que se chega ao 50%, ni nada deso, non estou falando de porcentaxes, pero eu vexo nos abogados novos, e nos xuíces e magistrados novos, e nos fiscais novos, non vexo que sea inusual, non sei se o 10, o 20 ou o 30, pero, primeiro, o ambiente en que de recepción do uso do galego por parte meu ou dun cidadán é totalmente, xa se acepta con naturalidade. E despois eu vexo que inesperadamente, moitas veces, porque hai moitos problemas, nas novas xeracións de xuíces, de magistrados, de abogados, eu vexo que hai máis xente cando empecé que usan o galego. Ese é un problema complexo que eu penso que non ten unha solución legal nítida e tampouco ten unha solución fácil a corto prazo. Vamos a ver, hai algunhas clases de leis ou de normas que non teñen por obxecto, digamos, soamente ou principalmente establecer unha realidade e un comportamento nunha realidade. Hai normas que pretenden mudar a realidade. Hipotéticamente, esa é o caso das normas lingüísticas, en concreto das leis de normalización lingüística, non? É dicir, son leis que, por un lado, sí, o sea, recollen a declaración de oficialidade e a concretan en diversos ámbitos, pero, por outro lado, o que pretenden é que a situación real do idioma propio, neste caso, mellore. Por qué? Porque senón vamos a desaparición. Quero dicir, bueno, non sei se vamos a desaparición, pero a desaparición é o que pasou en moitos sitios, en Irlanda, por exemplo, non? Que prácticamente é dificilísimo escoitar falar irlandés e é a lingua oficial, etc. Non? Entón, vamos a ver, aí eu creo que hai que diferenciar. Eu non me creo que o problema, modestamente creo que o problema esencial non é un problema a nivel de superestructura legal. Eu penso que o esquema normativo, a estrutura normativa de que dispoñemos é válida. Por que? É válida porque tamén permite diversas actuacións, permite diversas intensidades, non establece unha cousa ríxida que teñas que ir a 60 km por hora, nin a 50, nin a 40, sino que é unha estructura teóricamente flexible que, claro, chama a súa vocación é que noutra esfera que non é a legal, que son os poderes administrativos, os poderes políticos, os grupos vayan establecendo os marcos de modificación de comportamentos lingüísticos, non? Que pasa? Eu, se son sincero, pola experiencia que eu poida ter e polo que lle escoito os meus compañeiros, penso que aí hai unha componente moi importante que é o exemplo. Quero dicir, o prestixio. O sea, hai unha componente moi importante. É dicir, o feito de que pensemos que establecendo normas moi ríxidas, sabes, e esgotadoras, vamos a mellorar, non ten por que ser necesariamente así. É dicir, eu penso que
penso que, por un lado, desde a perspectiva da sociedade civil na que nos situamos nós, a Irmandade Xurídica Galega, pois temos que mover o forno, porque o forno senón non se quenta, e temos que procurar facelo de alguna forma que sexa exemplar. É dicir, a xente non quere que lle vayas co machado a romperlle a cabeza, co martelo a darlle na testa, a xente o que quere, non sei, a xente que o quere, pois que a convenzas ou que lle deas un exemplo de que é útil utilizar o galego, de que utilizar o galego é, desde o punto de vista cultural, interesante, sabes, que utilizar o galego pois, é un valor, unha plusvalía no teu traballo, que sumarte a tarefa de normalizar o galego pode ser personalmente apaixoante desde o punto de vista cultural. Entendes? Penso, esa é unha das facetas do problema. O outro problema, evidentemente, é a vontade do poder. É dicir, outro problema é, vale, que pasa? Que as leis, a estrutura legal, ten que aplicar un poder político e administrativo. O poder é moi grande. Quero dicir, aquel famoso de Romanones, facedevos as leis que ixo me ocuparei dos regulamentos. Esa frase que expresa o poder tan grande que ten o poder executivo e a administración pública. Quero dicir que, home, desde a nosa opinión, o que na Xunta de Galicia, na traxectoria xeral do poder do goberno galego da Xunta de Galicia, pois nos parece que non houve unha actuación coherente, sistemática, en defensa da normalización do galego, en xeral en todos os ámbitos, Entón, eso é determinante, eso é un problema determinante. Non hai que facerlle, ou eso se cambia por vía da política, sabes, supoño que eso se cambia por vía da política, refiro ás eleccións, ou se cambia pola outra vía que dicía eu, oye, pois hai que convencer, hai que insistir para convencer, hai que pegarse ca testa contra o muro, non hai outra solución. A democracia, sabes que é un problema de equilibrios. Claro, a minoría a veces se ve asovallada pola opinión mayoritaria, tes exemplos todos os días. Entonces, a minoría se ve asovallada, pensa en moitas minorías, non? Pensa en toda clase de minorías, pois, desde os fenómenos do racismo, desde os fenómenos da inmigración, desde os fenómenos da diversidade sexual, etc. Esa xente son minorías. Entón, que pasa? Que se a democracia funciona soamente en base ao que opine a maioría, moitas veces eso lesiona necesariamente os dereitos da minoría. Que nos vai a defender os xuíces? Entón, o conflito entre o poder judicial e o resto dos poderes, e o que é poder político propiamente dito, bueno, o poder executivo, é natural. Porque eu, se son dunha minoría que me sinto asovallado, ou non me sinto recoñecido, ou me sinto discriminado, como na vía electoral non teño nada que facer porque son da minoría, e o goberno maioritario ten en conta o que lle interesa da maioría, que me queda? Quédame poñer un recurso, ir ao amparo judicial. Oye, que me están lesionando o meu dereito a falar galego, que me están, sabes, o sea, non sei, que me discriminan na escola porque meu fillo non sei que, esas cousas. Entón, que pasa? Que o xuiz, vocacionalmente, é o amparador das minorías, ten que ser o amparador das minorías. Claro, despois entra a conflictividade da súa resolución, como resolve. Claro, teóricamente ten que resolver de acordo con criterios estritamente xurídicos. Claro, eso é moi fácil de decir, pero cando tes que resolver sobre un tema que ten repercusión pública grande, pois, bueno, o que se sinta prexudicado pola resolución judicial dirá, como di Trump agora, é que os xuíces se meten a política, sabes? E agora temos o exemplo en Norteamérica, non? É dicir, non, un xuiz, e agora 3 xuíces lle suspenden un decreto, un dos primeiros decretos ao presidente, que é o presidente maioritario, teóricamente, e dicen, non, mira, eso de que non van entrar inmigrantes de tal e tal é unha burrada xurídica, porque ti non me demostras que por razóns de ser paquistaní ou de ser afgano non podo entrar nos Estados Unidos, eso non é razón suficiente. Claro, imagínate o conflito que se produce aí, un conflito terrible. E claro, é rechamante que un xuiz de Seattle ou de non sei onde, un modesto xuiz,
lle poda suspender unha cousa un decreto o home máis poderoso da Terra, pero bueno, a cousa ten que funcionar máis ou menos así, non?